Temos aquí o Mar Granado de Petín, a miña taberneira favorita, Merche, o papá, Inés, a Aurora, a panadeira. Mira, como se están a vivir estas festas? Pois un poquinho tristes, porque, a ver, con esta pandemia encima, non podemos andar libremente polo pobo, nin oír a música, nin nada. Non hai música este ano. Merce, tú como persona que facíais a mitad do ano hoxe nas festas de Petín, é triste, non? E é jorobado tamén, non? É jorobado, pero máis jorobado sería que nos volveran a encerrar. Claro. Sí. Eso, de momento, temos que aceptalo, a xente ten moito medo, aunque non se pense. Bueno, faremos co que hai este ano. Claro, ainda temos sorte, non sei que en Galicia. Que non temos infectados. Non hai infectados. Ana, si me gusta este espírito que se vexa. Que ainda que non fai, hai festa, que hai boas intencións. Bueno, o jefe hoxe non vai botar o baile ca nena. Non, hoxe non bailamos. Non se pode. Por nada. Únicamente faga a orquesta, toca a harmónica. Non estaría nada mal. Non estaría nada mal, hai unha sesión vermú de harmónica. Merce, apúntatelo que o millón enchemos a terraza. Non, a terraza enchemos. Este ano, non. Carmelinas de seguridade oportunas. Prudencia, eso. Pois moitas gracias e feliz día do patrón. Gracias. Unhas festas de Santiago sin festa, nunca se viviron no noso pueblo. Como está o forno? Aparte de cheo de cabritos. De comer de aso, como sempre. Hai un pouco menos, ou un pouco bastante. Un pouco bastante menos. Bueno, xa viche como está o forno de cabritos, é o que hai hoxe. Enséñanos aí, a ver dentro está. Bueno, cabrito é... Ya é o que se fai hoxe, a pan e a cabose. Ya se van ser as festas deste ano. Bueno, o roscón que facía desantes xa, me imagino que xa hai uns anos que non. Bueno, sempre hai algún que ten algún capricho, pero eso xa... Como quen dice, vai pasando a historia. Vai pasando a historia. Bueno, pois nada, felices festas do patrón, felices festas de Santiago, e que para o ano que ven, veña millón. Igualmente, Sonia.